revolucionando o seu sector primario. Por culpa da pandemia, pois, houve que parar todo isto e se apartaron os tractores das carreteras para protestar e se foi a axudar con o que se pudo, con desinfección e demás. Pero que se non chega a ser a pandemia, España está patas para arriba. E creo que si agora mesmo, se non é a pandemia, estaríamos na calle sí ou sí. Estaríamos na calle sí ou sí, porque isto é inadmisible. E aínda con pandemia e todo, creo que vai haber, creo que ten que haber algún tipo de reacción, porque isto non ten, o sea, este tipo de medidas na cornisa cantábrica, que é un dos grandes productores de gandería, tanto de carne como de leite. Isto é un pau grandísimo e que vamos, que xa se veu, todas as comunidades están en contra desta lei. É inédito, esta decisión é inédita para a situación actual, porque se me dices, pois están baixando os ataques, está, bueno, pois hai unhas perdas que son asumibles, que podemos convivir con el e que non hai tanto problema, pois, bueno, é unha decisión que bueno, pois podría ter a súa base e o seu fundamento, pero na situación que hai, que bueno, pois a última vez que falamos, che dei uns datos de que desde o 2012 hasta a actualidade duplicáronse o número de ataques. Entón, isto non pode ser.